irreparable. Vostedes batiron os récords de destrucción de empregos no sector agrogandeiro e forestal. Mentras, no Estado español, se destruíron un 8% dos empregos neste sector, vostedes multiplicaron por 4 o ritmo de destrucción e destruíron un 32% dos empregos dende que vostedes chegaron. Neste país tan necesitado de actividades productivas para darlle vida ao rural, seguen pechando explotacións lácteas. E precisamente non pechan porque os gandeiros non fixeran os deberes. Pechan explotacións que en outros países ou en outras rexións non pecharían. Pechan explotacións porque hai un goberno que non fai os seus deberes. Seguimos cobrando o precio máis baixo de todo o Estado español. 2 anos e medio despois, síguense cobrando precios por debaixo do custe de producción. Hai unha crise global a nivel europeo por exceso de producción, pero neste contexto, 3 céntimos por debaixo, que é a diferencia que hai entre o precio en Galicia con respecto a outras rexións españolas e europeas, é a diferencia entre poder sobrevivir ou non. E esa diferencia é achacable ás súas políticas. Levamos dende setembro agardando polos resultados dese acordo histórico que melloraba o acordo en Francia. Quero que vostede me diga cales foron os resultados a toda agora dese acordo, cales foron os impactos que tuvo na vida e na economía dos gandeiros. O señor Feijó foi e mostrouse como garante de dous acordos nesta legislatura. No ano 2013, finais do 2012, e neste último de setembro, el mismo dixo que era garante do cumprimento dese acordo. Inmediatamente despois deixou de dar a cara, nun sector que, según dixo él, iba a ser unha prioridade para esta legislatura. Señora conselleira, a situación sigue a ser dramática. Cal será o futuro do sector e dos gandeiros se estes precios e estas condicións siguen así? Que pensa facer a Xunta de Galicia? Que foi dese gran proxecto industrial para o ano 2016 que anunciou o señor Francisco Conde na comparecencia dos orzamentos para 2016, ese gran proxecto de ICOS, la Xurgal? Que ten pensado facer a Xunta de Galicia para equilibrar o poder de negociación entre os gandeiros e a industria? Que pensa a señora conselleira acerca da disque necesidade actual de regular a producción, cando hai menos de ano e medio vostedes alababan ao enfoque da política agraria común que supoñía unha liberalización e que vostedes decían que iba a supoñer unha incremento da producción de Galicia e un aumento das exportacións? Que pasa cando agora se di que é preciso regular a producción, como moitas voces alertaron, e en vez de ser dun xeito organizado, céntranse os recortes da producción en unha parte moi importante dos gandeiros galegos, nese 20% dos gandeiros galegos que cobran menos de 22 céntimos polo seu litro de leite? E vostede ben sabe que dentro deste 20% non hai explotacións das que vostedes consideran marxinais. Hai de todo, grandes, pequenas, medianas. É unha relocalización e planificación da producción leiteira, pero en vez de ser feita desde as administracións públicas, é feita dende a industria de distribución. Pasamos o poder de decisión do público á empresa privada, á industria privada. Que foi das medidas para coñecer a orixe da leite? Que foi dese precio sostible? E que foi da vixiancia das entradas ilegais de leite, señora conselleira? Nos cremos que para que este país teña futuro, o seu rural ten que ter futuro. E nos non imaginamos un rural con futuro con este ritmo de destrucción de empregos no rural. E o que digo eu non son datos refutables, son os datos oficiais. É dicir, nos anos que vostedes levan gobernando, máis de un de cada 3 dos empregos
do sector agrogandeiro e forestal foron destruídos nun temparangón en todo o Estado, señora conselleira. Como pretenden vostedes, por moito fondo de demografía que queiran pedir, darlle un futuro a este país se non lle dan alternativas tanto no sector lácteo como no resto dos sectores agrarios? Agardo que conteste exactamente o que lle pregunto. Cales foron os efectos do acordo de setembro? Moitas gracias. Gracias, señor Sánchez.